Nacionalista galego. É que non hai outra. Decímolo nós, pero se o sabe tamén o Partido Popular. Polo tanto, fagámoslle caso. Voten Bloque Nacionalista Galego. Non deixen de votar, porque a pesares do que digan, a pesares da transmisión, da resignación, do todos son iguais, do nada merece a pena, mira, quédate, nin siquiera vayas a votar. E o que lles digo é que si hai alternativa, si hai futuro, naturalmente teremos lo que construir entre todas e todos, pero tamén votando Bloque Nacionalista Galego. E, dende logo, se hai futuro en algún lado votando BNG, é en Viveiro, poñendo de alcalde a Bernardo. Nada máis, moitas gracias.